Poetas Gallegos. 100 anos despois, coincidindo co centenario da súa publicación, a Real Academia Galega decidiu instaurar esta data como o Día das Letras Gallegas. Nesta data todos os galegos e galegas podemos lembrar a figura dun escritor ou escritora en lingua galega. Con esta celebración amosábanos orgullosos da nosa literatura e da nosa lingua, ao igual que Rosalía. Cantarte Galicia, teus dulces cantares, que así mo pediron na beira do mar. Cantarte Galicia, na lengua gallega, consolo dos males, alivio das penas. Que así mo pediron, que así mo mandaron, que cante na lengua que eu falo. Inspirado no libro El Cantar de los Cantares de Antonio Trueba, publicado no 1852, Rosalía compón un feixe de poemas tomando como base os cantares populares galegos. Na obra atópanse recollidos catro núcleos temáticos fundamentais. Temática costumista. Nestes poemas móstranse as crenzas, romarías, devocións ou personaxes característicos da cultura popular galega. Miña Santiña, miña Santasa, miña cariña de calabaza, hei de prestarvos os meus pendentes, hei de prestarvos o meu collar, hei de prestarvos cara bonita, si me deprendes a puntear. Ai, que Santasa, ai, que Santona, ollos de meiga, cara de mona, por aí de porche os meus pendentes, por aí de porche o meu collar. Xa que o que queres, xa que o sabes, ha de prenderme a puntear. Temática amorosa. Mostra sentimento amoroso de diferentes personaxes do pobo. Quíxente tanto, meniña, tívenche tan grande amor, que para min eras lúa, franca aurora, claro sol. Auga limpa e fresca fonte, rosa do xardín de Dios, alentiño do meu peito, vida do meu corazón. Así che falei un día, caminiño de San Lois, todo oprimido de angustia, todo ardente de pasión. Mentres que ti me escoitabas ripinicando unha front, porque eu non vise teus ollos que reflexaban traicións. Empois que si me dixeches, en proba do teu amor, deche un carabeliño que gardei no corazón, negro carabel maldito que me feriu de dolor, mais, a pasar por o río, o carabel afondou. Tan bo camiño ti leves como o carabel levou. Temática sociopatriótica. Aquí Rosalía critica a situación do pobo galego, a emigración, a explotación e reivindica valores universais de xusticia social. Non che digo nada, pero vaia, pasan naquesta vida cousiñas tan estrañas, tan raros feitos vense neste mundo de trampa, tantos milagres vellos, tantas novas ensinanzas, tan revoltos allos, con nomes de ensaladas. Non che digo nada, pero vaia. Xa sendo noite escura, dinche que noite clara, xa che din que fai borrasca, tanto te confunde, tanto te acobaranta, que aunque fora quixeras, tal como Dios te manda, non che dio nada, pero vaia. Temática intimista. Aínda que son os menos, neles a voz da propia autora expresa os seus sentimentos. Mes tras mes, pedra tras pedra. Ti te irás desmoronando, ceñida por cintas de hedra. Mentres que outra forte medra, casi o mundo vai rolando. Mais que luz, que colorido nos espazos se dilata. Luz a sol descolorido. E arco de iris xa nacido, longas cintas se desata. Como chove, miudiño, como miudiño chove. Como chove, miudiño, pola banda de laíño. Pola banda de Ya. Paseniño, paseniño, vou pola tarde calada de Bastavales camiño. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Camiño do meu contento e en tanto o sol non se esconde nunha pedriña me sento. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. E sentada estou mirando como a lúa vai saindo, como o sol se vai deitando. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Cal se deita, cal se esconde. Mentras tanto corre a lúa sin saberse para donde. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Para donde van tan soias, sin que os tristes que a miramos nin nos fale nin nos oia? Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Para que si oíra e nos falara, moitas cousas lle dixera, moitas cousas lle contara. Campanas de Bastavales, cando vos oio tocar, mórrome de soidades. Nacín cando as plantas nacen. Nacín cando as plantas nacen. No mes das flores nacín. Nunha alborada mañiña. Nunha alborada de abril. Por eso me chaman Rosa. Mais a do triste sorrir. Con espiñas para todos, sin ningunha para ti. O 24 de febreiro do ano 1837 nacía en Santiago de Compostela Rosalía de Castro. O Colexio CEIP Montemobos celebrou esta efeméride sumándose ao chamamento feito pola Asociación de Gaiteiros Galegos, a Asociación de Escritores e a Fundación de Rosalía de Castro, con unha alborada para Rosalía. A interpretación tivo lugar á entrada do colexio. Sorprendidos e agradecidos quedaron todos os nenos e nenas coa chegada de Guillermo, o gaiteiro e ao son da gaita. Foi todo un éxito. Ese mesmo día tamén se lles agasallou con un marcapáxinas conmemorativo para todos. Este pequeno acto de homenaxe finalizou coa recitada da Alborada. De noite vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo, co teu rostro que sorrindo a sombra. Coa ilustración dos fermosos poemas de Rosalía. A vida de Rosalía é unha historia realmente apasionante, chea de interés histórico, cultural e intelectual. Foi a primeira que abriu os camiños para a dignificación dunha lingua na que non se escribía dende facía centos de anos. Adiós ríos, adiós fontes. Adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei. Hortiños que quero tanto, figueiriños que plantei. En Rosalía atopamos unha muller forte, decidida, consciente das dificultades que para unha muller do século XIX supuña o oficio de escritora nunha sociedade intelectual reservada unicamente aos homes. No prólogo de Cantares Galegos, Rosalía expón os motivos que a impulsaron á publicación do libro. Cantar as belezas da terra e dar a coñecer as costumes e tradicións. Dignificar o idioma e demostrar que o galego é unha lingua apta para a creación literaria. Conseguiu Rosalía o seu propósito? Os nosos reporteiros saen á rúa a preguntarlle á xente. Gustaría que lle fagamos unhas preguntiñas? Caramba, qué memoria tiene, ¿eh? A ver, sí. Sabe vostede quen é Rosalía de Castro? Sí, unha escritora galega, unha poetisa. Coñece algún poema dela? Algúns. Un. Podería recitar un anaquiño? Sí, un pouquiño, eh? O que me acorda. <laughs> Cando o rico se emborracha, que simpático é. Cando o pobre se emborracha, que desastriño é. Gústalle que se escriba en galego? Sí, paréceme moi ben. Gracias. Hola, buenos días. Vamos facerlle unhas preguntas e, bueno. Sabe vostede quen é Rosalía de Castro? Pois sí, claro que sí. Coñece algún poema dela? Bueno, pois algún coñezo, sí. Podería recitar un anaquiño? A ver... Campanas de bastavales, cando vos oio soar, mórrome de soidade. Gracias. Gústalles que se escriba en galego? Pois claro que me gusta. Moitas gracias pola súa atención. Bos días, importaríalle que lle fagamos unhas preguntas? Pois non, non me importaría, non estou moi acostumado a estar na televisión, pero aguantaremos. Sabe vostede quen é Rosalía de Castro? Pois sí, era unha escritora galega que naceu en Padrón. Coñece algún poema dela? Bueno, ese de Airiños, Airiños, aires, vale. Podía recitarme un anatiño? A ver si sale. Airiños, airiños, aires, airiños da miña terra. Airiños, airiños, aires, airiños, levaime a ela. Vale, sí? Moitas grazas. De nada. Gústalle que escriban en galego? Sí, desde logo, eu sempre escribo en galego ahora. Moitas grazas pola súa atención. Buenos días, vamos facerlle unhas preguntas. Sabe vostede quen é Rosalía de Castro? Sí, por suposto. Coñece algún poema dela? Sí, algún sei. Podería recitar un anaquiño? Sí, por exemplo, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos, xa non me acordo máis. Gústalle que se escriba en galego? Por suposto que sí. Bueno, gracias. Y ya. Hola, bos días. Gustaríalle que lle fagamos unhas preguntas? Sí. Sabe vostede quen é Rosalía de Castro? Sí. Coñece algún poema dela? Sí, coñezo. Podería recitar un anaquiño? Sí. Cando penso que te fuches, negra sombra que me sopras, ao peros meus cabezales tornas facéndome mofas. Gustaríalle que se escribise en galego? Si, porque creo que se debe potenciar a nosa lingua. De nada. Ata aquí o noso telexornal monográfico dedicado a Rosalía. Despedímonos cunha mostra dos traballos realizados polo alumnado do colexio Taller de Plástica, Rosalía en Pop Art. Moitas grazas pola vosa atención.